Mais il y en a même ailleurs, il y en a même pas. ¿Cuántos años? Yo solo me tomo en el laboratorio. ¿Qué tal? Buenos días a todos. Empezamos. Acabamos de celebrar o comité de dirección. Que conta das nosas conclusións, quisera, se me permite, un breve capítulo de agradecementos e felicidades. Quero pechar esta intervención cunha mensaxe aos máis de 2.700.000 galegos e galegas que poidan escoitar estas declaracións a través dos medios de comunicación. Somos un pobo mediano, no tamaño, pero inmensamente valiente. E como comunidade autónoma seguiremos facendo todo o que estea nas nosas mans para ser parte activa da solución do conxunto de España. Se alguén cree en Galicia, en España ou en Europa ou no mundo que imos a rendernos ante as dificultades, equivócanse. É o momento de unidade e de máis aló de eslogans asumir como cidadáns que desta situación gravísima só sairemos xuntos. E esa maneira de ver o futuro convoco a todos os cidadáns de Galicia. E, por suposto, esa maneira de ver o futuro de sair desta situación gravísima da economía galega, da economía española, da situación laboral que padece España, convoco a todas as galegas e a todos os galegos e, por suposto, de unha forma moi especial os dirixentes do Partido Socialista en Galicia e os dirixentes do Bloque Nacionalista Galego por ser estes dous partidos os que acadan representación parlamentaria nas Cortes Xerais. Congreso dos Deputados. Como vostedes se poden imaginar, a hora das celebracións rematou pola noite e agora toca traballar. Toca traballar, toca xestionar este enorme caudal de responsabilidade que o conxunto dos españois e o conxunto das galegas e dos galegos depositaron no Partido Popular. Nunca un partido na democracia española tivera un nivel de confianza como o Partido Popular nos municipios, nas provincias, nas comunidades autónomas e no goberno central. Cando a xente precisa de política, mira o Partido Popular. Cando a xente precisa levar o rigor e o sentido común ás administracións públicas, nos dá un voto de confianza, como nas eleccións do día de onte. Os que durante casi... Segundo lugar, permítame, en nome...